Hoxe comeza o mes de setembro. Aínda que non nos acordemos, o mes de setembro é un mes importante para a historia da arte coruñesa. En setembro de 1897 nace o pintor Francisco Miguel en plena praza de Ourense da Coruña. El, xunto coa súa esposa, Sira Alonso, vai a formar un tándem dentro desa xeración de artistas que están no convencemento de que gracias a esas sete artes en irmandade se pode conseguir un avance social, unha progresía social, esa vanguarda de principios do século XX. Vai estar nos grandes centros neurálxicos desa vanguarda, en París, en Cuba, en México. E nos anos 30 volven a súa terra, a esa Galiza, a esa Coruña republicana. En setembro de 1936, esa vanguarda social, ese irdiante en plural, foi nos arrebatado. El, cando a outros tres homes van ser asesinados na parroquia bergantiñana de Bertoa. En setembro de 2023, a Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica vai recuperar a eses xa coñecidos como os 4 de Bertoa. Este ano, o 29 de setembro de 2025, ás 11 da mañá, terá lugar o acto que a cidadanía lle debe a súa historia da arte. O acto de homenaxe, entrega de restos oficial á familia de Francisco Miguel e Sira, esa familia que marchou ao exilio mexicano despois do golpe de Estado, despois de rematada a guerra. Seránlle entregados esos restos de Francisco Miguel e vai haber un cortexo até o cemiterio de Santo Amaro para que a cidadanía se reconcile ca súa memoria histórica.